Mantemos a páxina municipal porque o concelleiro, en este caso responsable da celebración da feira da Becerra, tamén hoxe falaba da nova edición. Unha feira que, entre outras cousas, aporta distintas novedades, por exemplo, degustación de produtos do agro, e tamén se pretende, de alguma maneira, que poida, se hai sitio, chegar criadores ou becerras de outras comarcas, non especificamente as da Estrada e as de Tabeiros, terra de Montes. En todo caso, precisamente esta mañá os datos aportábanos no Concello estradense. Vamos ter ganaderías suficientes para cubrir o recinto tampouco é moi grande para poder abrir, hai outros concellos que había ganaderos que me comentaron que estaban interesados en vir, e nos gustaría que viñeran, pero en principio vamos a esperar a ver as ganaderías que hai de Forcarei e Estrada para se nos quede a plaza para poder admitir que viñeran outros gandeiros. Decir, bueno, este ano contamos cambiar un pouquiño, vamos a introducir, fazer un pouquiño, bueno, non con novedad, senón, pois, promocionar un pouco máis o que é o noso produto. O sábado queremos facer unha gran degustación de produtos lácteos, queixo, yogures, batidos, incluso vamos a sortear uns lotes importantes desos produtos para, como digo, pues, promocionar o que é en realidad pois o fuerte do noso sector, que é o leite, non? Seguimos tendo o mesmo presupuesto outros anos, o que decir, para premios. Se van manter os premios, habrá premios para as 5 primeiras becerras de todas as seccións, e bueno, a ver se conseguimos a través das casas comerciales, esperamos o seu apoio como tivemos todos os anos para a mellor, pues, o que recaudemos de o que decir do libro de publicidade. Se mellor destinaríamos un pouquinho máis a premios para incentivar, pois, animar un pouquinho a xente.